texto escrito. Texto escrito. Xa o di o nome. Cal será a canle? A escrita. É unha canle visual. Para ler un texto escrito, eu teño que estar mirando ese texto. Entón, a canle é visual. A grande característica do texto escrito é que se pode producir e despois consumir en diferido. Eu podo contar un conto oralmente? Sí. E hoxe en día incluso o podo gravar na internet e que alguén o escoite noutro momento, pero históricamente a grande capacidade do texto escrito era que podía almacenar información. Polo tanto, escribir sempre foi ter máis poder que aqueles que non sabían escribir ou que aqueles que non podían contratar a alguén que escribise. Vos pensade, como se chama o papel que di que somos donos, por exemplo, dunha casa? Escritura. É dicir, as persoas, desde hai moitísimos séculos, vimos deixando rexistro escrito das cousas importantes. Escribimos a historia, sí, pero tamén escribimos os nosos apuntes relacionados coa economía. Hai que levar un rexistro escrito do que vende unha tenda, por exemplo, para que? Para despois saber que impostos ten que pagar. Ou escribimos os nosos apuntes na clase para poder despois volver a velos na casa, estudar e aprobar un exame. Na escrita, si é habitual que se indique o tempo e o lugar, porque se eu lle estou escribindo unha carta a un amigo, terei que decirlle en que data escribo e en que lugar estou, para cando ela reciba, poida saber, pois imaginade, se lle fixen un comentario sobre como está a correr a crise do coronavirus e o confinamento, non é o mesmo que a carta saíse o día 13 de marzo, cando se iniciaba o confinamento, que o día, pois non sei, 12 de abril, cando xa prácticamente pasara un mes. Entendedes isto? É moi importante registrar o lugar e o tempo na escrita, por exemplo, nos documentos oficiais. Por qué? Porque se eu fago unha solicitude ao Concello e eles teñen 15 días de prazo para me responder, será importante que eu identifique o día no que foi feita esa solicitude. Despois, en canto ao tema, os textos escritos están habitualmente máis centrados temáticamente. É dicir, así temos libros, por exemplo, de matemáticas, de ciencias, de gramática. É moi difícil que un libro trate de moitísimos temas. Sí, vale, unha enciclopedia. Pero no fondo, o tema será conxunto, ou en conxunto a transmisión do saber. Isto é distinto ao que falábamos antes da lingua oral, onde eu, conversando con unha persoa, podo ir falando con ela daquilo que me apetece. Se eu vos envío a vos uns apuntes, o normal é que no medio deses apuntes non vos comente un partido de balonmán que vin esta semana. Esta semana teria que ser grabado, pero non vos vou comentar un partido de balonmán no medio dos apuntes de galego. En cambio, se estamos tomando un café, pois podemos comentar o partido que vimos no pabillón da Sangriña a semana pasada. Despois, nos textos escritos temos que empregar signos de puntuación para poder ler o conxunto das frases ordenadas, con pausas, saber onde empezan e onde acaban. Na lingua oral non. Na lingua oral esas pausas son naturais. E despois os textos escritos, como vos decía antes, cando falábamos de cousa, cacharro, chisme, son habitualmente máis precisos que a lingua oral. É difícil encontrar nun texto escrito chisme, cacharro, cousa, entre outras cousas, por qué? Porque se eu quero falar da cousa esa que se emprega para borrar o cadro, ou se quero falar da cousa esa que se emprega para escribir no cadro Veleda que temos na aula, pois se non me sae o nome no momento, buscareino e escribirei rotulador. Cousa, cacharro, chisme, son palabras que empregamos na lingua oral para poder seguir falando con fluidez cando non se nos ocorre o nome dunha determinada, e agora sí que está dito, cousa, ou mellor dito, dun determinado, por exemplo, obxecto. Ainda que cousa non sempre substitúe obxecto, porque podemos decir, vouche decir unha cousa, pero aí o significado e o uso é distinto. E ademais,
No texto escrito abundan o que chamamos conectores que ligan o discurso escrito e que, para demostrar calidade, para que se nos lea mellor, non debemos repetir. Entón, a respecto de, así, alén, en resumo. Non queremos ler un texto escrito que poña veu Xosé chegou ao río e despois meteuse nel e despois cruzouno e despois estaba... Sí? Todos vemos que ese texto está mal. Entón, Xosé chegou ao río, unha vez ali decidiu bañarse, ao acabar de bañarse saiu a outra marxe, nese momento botouse a camiñar, é dicir, todas esas palabras que van ligando o discurso son o que chamamos conectores e non deben estar constantemente repetidos. É máis permitido na lingua oral repetir conectores que na lingua escrita. Por qué? Porque na lingua escrita temos un discurso moito máis planificado e podemos estruturalo e traballalo con calma. Finalmente, iso que vos decía, de que existía un terceiro tipo de texto, sería os textos electrónicos. Pero non todo tipo de textos electrónicos. Por qué? Porque, por exemplo, un email, desde o meu punto de vista, sería exactamente o mesmo que unha carta. É un texto que incluso pode chegar a ser formal, que eu escribo digitalmente, pero que reproduce o mesmo formato que as cartas. Por exemplo, tamén, se eu teño un formulario electrónico que cubro na página web do Concello para facer unha solicitude sobre a recollida do lixo ou sobre o imposto de circulación dun coche, se eu cubro ese formulario ou cubro un formulario para matricularme no instituto ou similares, aí falamos de textos formais. Entón, serían textos escritos, aínda que os falamos digitalmente. Aquí chamamos entón texto electrónico e sí que é unha novidade dos últimos anos ou das últimas décadas. Pois os chats, os mensaxes de texto, o WhatsApp. Por qué? Porque son textos escritos que teñen unhas características especiais. Son menos formais, o texto escrito convencional. Son máis parecidos á lingua oral, porque incluso podemos estar escribindo en simultáneo e cambiar rapidamente de tema. E, ademais, incluso permiten, como falamos na aula no seu día, tentar imitar a xestualidade. Os emojis sorrindo, chorando, enfadados, están reproducindo as caras que nos poñemos ao falar, sí? Entón, os textos electrónicos moitas veces producense en simultaneidade, son menos formais que o resto dos textos escritos e incluso permiten achegarse a reproducir a xestualidade. Quedamos por aquí, faced os exercicios e espero que estedes ben. Veña, un abrazo, chao.